Este sábado, a partir das 11:30 da mañá, dará comezo o roteiro literario de Vilagarcía. As 50 prazas dispoñibles xa están completas dende hai semanas. Marcos Calveiro, autor da obra O xardineiro dos ingleses, será o encargado de guiar esta actividade que terá o seu punto de partida no cemiterio dos ingleses da localidade. E como concelleira de Cultura e de Normalización Lingüística, a verdade que todo un orgullo que un Vilagarcía, como é Marcos Calveiro, tivera este exitazo de editorial ao largo de todo o ano. É un dos libros máis vendidos en literatura galega e que ademais sexa un libro en galego. Tanto para a presentación desta mañá como para o roteiro do sábado, o Consulado inglés autorizou a apertura, polo que será unha ocasión única para poder coñecer este espazo e a súa historia ligada á literatura máis recente. Aínda quedan pegadas desa vila de Vilagarcía dos ingleses a oportunidade de un lector recoñecer os espacios. Eu pagaría, non sei, por recoñecer ese Macondo con García Márquez ou por facer calquera das novelas que me gustaron sempre que me gustan, ter a posibilidade de percorrer os espazos das novelas co autor, coñecelos de primeira man. Este roteiro forma parte dun conxunto de 7 paseos literarios pola provincia organizados polo Departamento de Cultura e Lingua da Deputación de Pontevedra en colaboración coa Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega. Pois é de poñer en valor, xunto co autor, en este caso, pois os espazos onde transcurre a súa obra. Unha obra que, como ben sabedes, foi premiada co García Barros do pasado ano, e unha obra que está tendo e sigue a ter e seguirá a ter, eu creo que moita presenza no día a día dos lectores e das lectoras galegas. O roteiro comezará ás 11:30 no cemiterio dos ingleses e percorrerá diferentes enclaves do centro urbano de Vilagarcía que aparecen referenciados no libro e que serven de escenario para as vidas de Delia Cores e o seu fillo Edelmiro, como son o edificio no que estivera o Salón Varietés, o Café e o Hotel Moderno, Salón García, a Alameda e a Peixería, o Pazo e a Praia de Vista Alegre ou as mansións de Camboa.